encantada de que estedes todos hoxe aquí. Nunca suelo falar, porque aquí vides a comer, non vides a escoitar a min falar, entón é algo moi rápido. Ahora que están os camareros recollendo, vou aproveitar para dar as grazas a esas mulleres de Larouco que estuveron calcetando todas esas ovelliñas que temos de decoración. Un aplauso. Pero parte deste cordeiro tamén é gracias aos traballadores do Concello. E agora que se acaba de sentar fai nada Fran, o noso alguacil, vamos a dar un forte aplauso porque ademais de estar para todos siempre, tamén está aguantando as miñas loucuras como ir nun pleno mes de febreiro a cortar árboles cheos de xeado ao monte, que son eses todos que tedes por aí. Ese Fran como mola, se merece unha ola. Temos aquí ao alguacil. Fran, vamos a dar un aplauso. Bueno, pois agora imos mirar debaixo do plato e quen sea afortunado de ter un agasallo pode vir a recollelo.